Xosé Ramón Fandiño afondou na figura de Isaac Díaz Pardo na súa conferencia Memoria do Compromiso. O Museo do Gravado de Artes abriu as súas portas unha semana máis a estas xornadas centradas no artista e galeguista homenaxeado no Día das Artes Galegas. O pasado 1 de abril foi o Día das Artes Galegas 2025 e este ano réndese homenaxe ao creador compostelán Isaac Díaz Pardo. Neste marco, o Museo do Gravado de Artes está a coller unha serie de charlas centradas no artista e galeguista. Onte foi a quenda da segunda conferencia que correu a cargo de Xosé Ramón Fandiño e que tiña por título Memoria do Compromiso. Nela fixo un percorrido pola vida de Díaz Pardo dende a súa infancia e comezo na arte ata a súa época de empresario, pasando pola súa fuxida tras o levantamento militar. Veremos tamén os debeus aos seus diversos emprendementos como pintor, como ceramista, emigrante, ideólogo e creador cultural. E sempre co seu permanente compromiso co ideario republicano e autonomista. O seu compromiso cos inmolados, cos exiliados e coas causas xustas. E, por suposto, trataremos tamén, ao final, o seu último fracaso, o ser destituído en 2006 da dirección das empresas que el creou. Cerámicas do Castro, de Sargadelos e de todos os empreendementos que se derivaron destas dúas fábricas. Fandiño afirmou que non é posible entender a traxectoria vital de Díaz Pardo sen coñecer a fonda pegada que tiña nel o seu pai. O escenógrafo Camilo Díaz Valiño. Na Casa da Zumborna, que era como se chamaba a Casa das Dúas Hortas, montou Camilo Díaz Valiño este pendello de madeira no que se facían todas as escenografías do Teatro Principal de Santiago, sobre todo, pero tamén en Ourense, en Ferrol, en Coruña, etc. Este, no taller de escenografía, aquí está Camilo Díaz Valiño cos dous fillos, Chita e Isaac, de 1 ano. E estes son os operarios que axudaban a Camilo nos labores da escenografía e da propaganda dos cines e teatros de Isaac Fraga por toda Galicia. Fandiño destacou un decorado en especial feito polo pai de Díaz Pardo. En 1931, Camilo realizou unha das máis logradas escenografías, a da ópera Utrera, libreto de Cotarelo Valledor e música de Rodríguez de Losada, que se estreou no Teatro da Zarzuela de Madrid. Camilo representa nesta maqueta o estado orixinal da fachada da Catedral de Santiago co pórtico da Gloria como porta libre. O escritor e poñente seguiu afondando na vida do artista e galeguista, rematando nos últimos anos da súa vida. A concelleira de Educación de Ribeira, Cruz Ribadulla, apuntou que o Concello está a desenvolver diferentes actividades para recordar a figura de Díaz Pardo. Tivemos o primeiro acto en abril, un obradoiro de rapaces que tuvo unha gran aceptación entre a rapazada e as súas familias, basándonos na obra de Xerón Cerámica, ca obra de Isaac Díaz Pardo, e tuvo unha aceptación enorme. Despois tivemos aquí, como dixo Alberto, a Rosario Sarmiento dando unha conferencia que era Isaac Díaz Pardo, un pintor que non quiso ser artista, que nos deu unha lección sobre unha parte da súa vida totalmente moi descoñecida.